Como? Bueno, puxose en contacto comigo por aquel entón o portavoz municipal de aquí de Salvaterra. Eu xa, antes de militar na organización, xa formara parte dunha lista en un pobo de Ourense, en Lobeira, porque tamén fixera amizade na universidade co portavoz desa organización en aquela localidade. E despois, unha vez que rematei a carreira e que estuve en Madrid unha temporada e viñen para casa de vez, pois ia porme en contacto co grupo municipal, pero xa se puxeron en contacto eles comigo e, bueno, a partir de aí, xa fai 16 anos que milito na organización. Porque eu creo que, como todos os nacionalistas e todas as nacionalistas, porque queremos este país, queremos vivir nel, queremos falar no noso idioma propio e porque creo que dende o nacionalismo podemos facer país e é o que, feito polo que eu tamén milito dentro do nacionalismo, neste caso dentro do BNG. Pois o Bloque para mí é un proxecto de país. Creo que Galiza vai a ter moita sorte se Ana Pontón e o BNG e o proxecto do BNG acadan a Xunta da Galiza. Creo que vai a ser unha sorte para o país, porque teñen proxecto, ou temos proxecto, e vai a ser moi beneficioso. Bueno, orgullosa, primeiro, o feito de ser muller e militar nunha organización nacionalista sempre ten os seus inconvintes. Pero, bueno, a min me crea moita satisfacción ver que hai xente maior que nunca tería como opción o BNG, pero que achegan o seu proxecto, sobre todo agora, tamén é certo, e ven que hai posibilidades de que o BNG encabece unha transformación de país, o sea, que se ve e que te teñan a ti como referente na localidade. E despois xa creo que é algo no que todas estaríamos de acordo, en que despois de Amio, que foi unha ruptura na que moita xente coa que eu tiña amizade, que pensábamos prácticamente igual, de repente hai unha ruptura importante. Si que é certo que no Bloque naquel momento, polo menos na miña localidade, creo que en todo o país quedamos pouca xente achegada ao proxecto, pero fomos quen de sácalo adiante e dende o 2016 aqueles seis deputadas que non nos daban dos ou casi ninguna, a partir de aí foi esa remontada na que tú sigues estando aí, formando parte dese proxecto, a pequena escala, pero estás aí, sí que me enche de moita satisfacción. Pois o futuro do país o vexo ben si o BNG está liderando e facendo políticas de país. Aí lle vexo moito futuro a este país, sí.